Bo día a todos, bo día a todas. Seguimos con esta serie de programas analíticos sobre este curso que está a piques de rematar 2020-2021. Hoxe queríamos analizar un pouquiño o inglés, que é outra das nosas dos nosos principais campos de traballo. Pero quero referirme especialmente a tema non só adultos, porque cada vez hai máis pequenos que os preparan, pero quería referirme a tema de preparación de exames oficiais, principalmente Cambridge. Bo día, don David Pérez, de novo. Moi bo día. Sí, sobre todo Cambridge, porque é un pouco que ten máis prestixio, non? Neste eido. Explícanos máis ou menos como é o exame, non? Porque é un pouco o que primeiro debería preguntarse a alguén que o queira preparar, non? Porque non é un exame sinxelo para nada, bueno, dependendo do nivel, pero nós partimos xa do B2, non? Porque é un pouco por eficiencia. Claro, non sei como sí. ves. Sí, na preparación, bueno, temos preparado a moito B1, é verdade que eu non quero dicir nada, pero se alguén vai preparar o B1, eu sempre recomendo, pode comezar co 1, pero sempre recomendo tratar de atacar o B2, pero bueno, ese é outro tema, xa se falará. B1, exame que é un título que está aí, podese preparar perfectamente. De que vai o exame? Como bon exame de lingua, dunha lingua nova, temos que traballar todas as habilidades. As habilidades da lingua que son a interacción escrita, é dicir, saber escribir, a comprensión de audio, comprensión lectora, vale? Unha das máis importantes que non a máis, en Cambridge dende logo non a máis a de speaking, non? A de interacción da fala, e logo en Cambridge tamén temos unha parte de use of English, é dicir, unha parte de uso da lingua, unha parte de gramática, unha parte de profundización da gramática que moita xente é unha dos pesadelos da xente, aínda que eu sempre les digo que teñen o inimigo equivocado ou trabucado, pero ese é outro tema. Entón esas serían un pouco as 5 habilidades que se traballan no Cambridge, non sendo preciso, corríxeme se me trabuco, pero non sendo preciso aprobalas todas, pode facerse unha media entre elas. Mais o primeiro objetivo é sacar boa nota e aprobalas todas, evidentemente. Sí, que un pouco a segunda pregunta ia encaminada por aí, no sentido de non é un exame fácil. Dende logo que non. Non é un exame fácil e, de feito, falabas do speaking, para min o speaking eu chamaríalle salvavidas. Sí. Porque é un pouco que, bueno, non é que sobrevaloren para nada, pero creo que é un pouco... Eles valoran case tanto o esforzo, sobre todo no B2 e no B1, de aí para baixo, o esforzo que ti faz de falar, de intentar facelo o mellor posible, non? Eu falo do B2 primeiro porque é o que teño eu, e despois porque é o que máis se adoita a pedir, non? Sobre todo porque tamén nos atopamos que moita xente que prepara o B2 é basicamente para a oposición. Sí, para a oposición e para a carreira, pero se non me trabuco, o mínimo nas carreiras nestes últimos anos é o B1. Creo que o B1. Creo que o B1. Mais, bueno, normalmente cando alguén, a experiencia que teño preparando B1s, é de xente que pensa que o B2, que entre o B1 e o B2 hai un chimpo de nivel enorme. Non é así, para nada. De feito, a gramática que tens que preparar para o B1 e a gramática que tens que preparar para o B2 é moi similar. Claro, para o B2 é un pouco máis de cantidade e de casos diferenciais. Hai un salto e hai un chimpo e máis nivel. Pero, sí. Sí, non, cando falamos de B2, C1, A1 claro. E A2 é un pouco para poner a xente explicarlle máis ou menos como funciona, porque un B2, para que saibamos un pouco como é un nivel correcto do inglés, é dicir, que ti poidas expresarte sen faltas de ortografía, con corrección, cas formas verbais correctas, sen problemas de gramática, con textos cohesionados, non? O B1 un pouquiño menos, pero bueno, prácticamente xa o distí, un pouco máis o que tes que escribirte lo que saber escribir ben. Pero o C1 xa é un pouco máis avanzado, non? Como ben dicía Jorge, un compañeiro noso, a corrección é un pouquiño máis, non? Non sei, máis ou menos, cal é a diferencia entre o B2 e o C1? A diferencia, para comezar, para moita xente, a diferencia entre o B2 e o C1 é
isto pode soar un pouco extraño, pero eu vou dicir que é a diferencia na cultura xeral. Voume explicar, a ver se fago claro o meu punto. O que quero dicir é que no B2 ti vas ter que ler, vas ter que escribir e incluso vas ter que falar sobre temas, exemplo, invento. Que che gusta da tua cidade? Que trocarías? Que é mellor, viaxar en avión ou viaxar en tren? É dicir, temas un pouquiño de andar por casa, pero no C1 ti xa tes que falar sobre, non sei, tes que falar sobre cal é a diferenza entre, non sei que exemplo por, non? A personalidade dun actor, ou, por exemplo, tes que falar un pouco sobre a historia dunha catedral, vale, dicir, xa tes un vocabulario moito máis técnico, aínda que, volvo a repetir, a gramática, unha vez que ti chegas ao B2, a gramática da lingua está dada. Claro, evidentemente, cada un destes puntos comezan a bifurcarse de forma importante. O C1, para min, eu que son víctima agora mesmo desa proba, desa preparación, o chimpo outra vez entre o B2 e o C1 é alto porque hai xa moita variedade, moito vocabulario, pero a gramática como tal, é dicir, se ti aprobas o B2 xa podes dicir que te defendes moi ben en inglés, non? Porque volvo a reiterar, non é un exame fácil. Canto tempo estimas, máis ou menos? A persoa promedio que ten normalmente inglés do bacharelato ou ben o inglés olvidado, pero bueno, máis ou menos ten unha base, canto tempo estimas ti que tarda en, bueno, xa non falemos do o B2, non? Un pouco máis sí, un pouco B2. Se esta persoa está disposta a traballar na súa casa, porque se non hai traballo autónomo non se vai a cadar este exame, agás que se trate de alguén cunha capacidade de aproveitamento das horas de clase moi por riba da media, perdón. Pero a preparación para min dunha persoa con gañas, con necesidade que traballe na casa é tamén un curso escolar, non? Para este B2. Sí, entre 8 ou 9 meses, igual incluso un ano se tes peor base, non? E de un C1 máis ou menos? E dun C1 xa teríamos que falar de alguén que ten un B2, por exemplo, porque un C1 de... Bueno, coñecín algún caso, sí, que se... Pero bueno, é un pouco extraordinario eso. Que se guindaba cara a un C1, pero bueno, porque... En fin. Sí, entre o B2 e o C1, se unha persoa con moitísima capacidade de traballo autónomo que vende a aprobar este mesmo ano B2, pois quizáis un pouquiño menos dun curso escolar, pero bueno, se é o típico caso dunha persoa que aprobou o B2 fai anos e agora di, veña, imos retomar, imos polo C1, para min un curso escolar. Para min, se me permites, o único exame que se pode preparar nun período de tempo máis curto que un curso, o B1 traballando na casa, porque se non traballas na casa, non quero tampouco descargar, non? É dicir, a nosa responsabilidade é os compañeiros de inglés é altísima na preparación, no feito de guiar as persoas, pero teñen que vir motivados a traballar na casa. Ben, o B1, se ti traballas na casa e se tes un nivel de bacharelato de inglés, podes sacar se queres en 3-4 meses. máis ou menos, non? Última pregunta, xa o deixamos aquí. Por que preparalo con nós e non con outra xente? O equipo que temos en Just English ten unha experiencia na preparación de exames que é garantía de aprobado. Para min, é que é verdade que nunca podes prometer que a unha persoa, mira, vas a aprobar seguro, como un abogado non pode prometer vas gañar o caso seguro, non? Pero creo que o que temos, o persoal que temos este ano en Just English, ten experiencia, ten estatística que o poden garantir. E ademais, hai unha cousa que eu creo que tanto en Just English como en Galeduca, que se fai moi por riba da media, que a nosa capacidade de estar en riba da xente, de mandar traballo, de mandar correccións. Creo que eu que teño experiencia como alumno, nunca tiña xente tan en riba miña, nunca tiña os profesores tan riba de min como nós, especialmente os compañeros de Just English, están a facelo, non? Eu vexo que unha hora de clase levalles outra hora moitas veces de prepara, corrixe, envía, pregunta,
horas a maiores, entón creo que a nosa implicación é altísima. Cada vez que un dos nosos alumnos vai aos exame, non o saben ben, Así que non sei se queres engadir algo máis. Nada, que animarse porque o inglés está cada vez a dominar moito máis o mundo, senón que o domina xa. Está a dominar o mundo, estamos nun mundo cada vez máis globalizado, estamos nun mundo onde o peso de internet é altísimo, e a estatística nos di que, creo que li no outro día un artigo interesantísimo, que dicía que máis do 60% dos contidos na rede están en inglés. Pareceme pouco. Seguramente se quedará curto, entón, hoxe en día, persoas da nosa idade, incluso máis idade, porque teño moi boa experiencia con xente máis maior que a nós preparando o idioma, pero bueno, volvendo un pouco aos 20-30, non? Que un pouco a marxe de idade que o prepara con máis, que ten máis demanda para esta lingua, estar sen inglés neste mundo de predominio de internet, de predominio da lingua inglesa, sen coñecer o inglés, a mí pareceme un risco. Un risco sobre todo para topar traballo, non? Pero bueno, xa falaremos do tema laboral un pouco máis adiante, noutros pequenos programas, pero bueno, deixarémolo aquí. Algo máis? Nada máis, que me sentíme un pouco presionado de falar de inglés con Shakespeare mirando para min, pero bueno, agardo que aprobe todas as nosas aportacións e achegas sobre a lingua. Así que pola miña parte nada máis. E nada menos, moitas gracias por vernos.